O retorno da burbulla inmobiliaria é para En Marea un feito demostrado. A especulación coas vivendas é, segundo apuntan, aínda máis evidente en lugares eminentemente turísticos, como é o caso de Sanxenxo. Estamos comprobando que en toda Galicia volve a haber unha burbulla inmobiliaria. Os precios do alquiler están disparados e os precios da vivenda en propiedade tamén están absolutamente polas nubes. Esta situación incrementase en determinadas cidades e, sobre todo, en concellos turísticos, como é o caso de Sanxenxo. Vemos que, como consecuencia dunha especulación en parte provocada por unha mala regulación do sector turístico, temos uns precios desbocados no alquiler e na compra que fai que moita xente da vila teña que marchar fora a buscar unha vivenda que aquí non pode acceder porque non cobra uns salarios que lle permitan acceder a esa vivenda. Nun encontro celebrado esta mañá en Sanxenxo con representantes na comarca de formacións vinculadas á En Marea, Luís Villares tamén aproveitou para demandarlle á Xunta a creación dun parque público de vivendas. Parécenos que é necesario que a Xunta de Galicia tome medidas, en primeiro lugar, para crear un parque público de vivenda que non estea suxeita a especulación. En segundo lugar, a promover vivendas en aluguer, con parque propio, que permitan acceder, en primer lugar, a mozos e mozas que se emancipan. A media de emancipación en Galicia está nos 31 anos, e iso, entre outras cousas, polo precio da vivenda. En segundo lugar, temos xente emigrada que podería volver aquí se tuvese tamén unhas condicións de vivenda asequibles, non? Outro dos factores que, segundo o voceiro de En Marea, dificulta o acceso a vivendas son os salarios. Segundo indica, a precarización das condicións laborais nas localidades turísticas en sectores como a hostalería impiden que se lle poida facer fronte ao custo de vivendas no propio municipio, unha situación que se agrava, segundo apunta, no caso do emprego feminino.